Ola, boa tarde. Imos continuar cos 26º encontros para a normalización lingüística que co título de Vivir e perdurar na nosa lingua tentamos facer unha reflexión sobre o uso da lingua galega nos ritos funerarios ao redor da morte. Nesta mesa, imos ter a oportunidade de falar coas persoas que están directamente en contacto coas familias nestes momentos nestes momentos. Ademais, podenos falar de primeira mão como son eses contactos e tamén ver que problemas se topan a hora de usar unha lingua ou outra e mesmo darnos ideas de como podermos mudar a situación. Entón, imos buscar unha señal, algo que les indique aquí comigo, que xa pola orde que van comezar a falar. Rocío Vázquez, de Luz Verde Eventos, que se dedica a organizar eventos. Comezou nunha empresa como organizadora de eventos variados, non? Agora a especialidade son as cerimonias. As cerimonias, as benvidas, as bodas e as despedidas. Correcto. Vale. Despois temos ao meu lado está Manel Pardo, xornalista, que se traballou moitos anos dando voz ás necrolóxicas na Radio Galicia, na cadena SER, daqui de Santiago de Compostela. Ali á miña esquerda, Ana Fabeiro, de Arte Floral Sociedade Limitada, Ose Funeraria Fabeiro, tamén, servizos funerarios, que tamén é filóloga de profesión non de formación, pero que se dedica aos servizos funerarios. E aquí ao meu lado, Jorge Balado, secretario da Federación Galega de Servizos Funerarios, tamén xerente, administrador da empresa Serfuja Sociedade Limitada de Lugo. Unha empresa, unha federación que reúne a uns 280 máis ou menos empresas ao redor dos servizos funerarios. Entón, eu creo que temos un amplo abano de representación das persoas que están neses momentos ao lado que xestionan como son desde as necrolóxicas, lápidas, cerimonias, todo os traballos ao redor deste momento. Entón, se vos parece, nesta primeira intervención, presentádesvos, contades en que consiste o vosso traballo e tamén dar algunha xa pincelada de cales son os usos lingüísticos habituais no voso día a día. Vale? Moi ben. Pois moi boa tarde a todos. Grazas por estar aquí. E como ben dixo Mónica, o meu nome é Rocío Vázquez e fai 15 anos que lidera un proxecto chamado Luz Verde Eventos. Estamos en Coruña e somos unha equipa de 6 mulleres que comezamos, como moi ben dixo Mónica, organizando eventos dende cero, de xeito integral, pero pouco a pouco fomos atopando un nicho, e nunca mellor dito neste ámbito, na escritura de guións e celebración de cerimonias civís, xa sexa de benvidas á vida, de bodas, que realmente é o que máis facemos, e despedidas. Unha das nosas particularidades é que ofrecemos estes servizos sempre con guións escritos a medida para cada unha das familias, das parellas que piden os nosos servizos, e que o facemos non só en castelán e en galego, senón que tamén o facemos en inglés, en francés, en italiano e en polaco. Isto é unha cousa que nos distingue bastante en Galiza. E, de feito, para nós, o tema dos idiomas realmente non é un impedimento, nin un problema, porque temos a sorte de que quen contacta connosco xa sabe que somos unha equipa aberta a falar en distintos idiomas. Sí que é certo que co tema do galego pásanos algo un tanto particular. É que de saída, cando é un estranxeiro quen chama ao noso teléfono ou quen escribe, o fai na súa lingua sen ningún tipo de problema, asumindo que a resposta xa vai ser
nese idioma. Vai ser ou ben en inglés, ou ben en francés, ou ben en italiano. Tanto non teñen nin a máis mínima dúbida, nin sequera se molestan en poñer en Google no traductor, eu escribo no meu idioma e mandolles en castelán ou en galego ou que sexa. Sin embargo, sí que vemos que, polo menos cos nosos clientes galegos, o que pasa é algo moi triste, a par que moi curioso, é que de saída escriben en castelán. E cando nos preguntamos en que idioma queredes a cerimonia, só nese momento cando din, pois en galego gustaríanos moito, se non é un problema. De saída enténdese que pode ser un problema que haxe un servizo dado en galego. Non sei moi ben por qué, non sei se algo cultural ou algo que está aí que temos enraizado de que, pois, igual de saída para este tipo de cousas non está ben utilizar o galego, que é moi triste e tráxico, diría eu. Unha vez nos recibimos esa resposta de queremos a cerimonia en galego, automáticamente nos cambiamos a esa lingua. Porque, por que non o imos facer se a falamos todos? É moi... non sei como describilo, pero a reacción que obtés do outro lado cando ti de repente cambias do castelán do que te falaron de primeiras, o galego é como de alivio. Cando pasan as bodas, móveche por dentro, pero cando pasan as despedidas é moitísimo máis terrible. Porque esta familia está pasando por un momento moi triste, nalgúns casos xa contaban con que ian estar aquí e teñen interiorizado, pero hai outros que pasou así, sen contalo, e teste que preocupar realmente de non ser atendido no teu idioma, na túa lingua. Non sei moi ben cal pode ser a solución a isto. Igual é algo que hai que traballar máis dende a base. Non sei se é un tema, igual algún dos que estades aquí, algunha das que estades aquí, ou algúns dos meus compañeiros de mesa poden falar disto, pero non sei se é un tema de facer de menos a lingua, de facerse de menos a un. O caso é que unha vez se establecen que as cerimonias teñen que ser en galego, nós, afortunadamente, non atopamos ningún tipo de problema, nin nos tanatorios aos que acudimos, nin ca xente ca que traballamos, o contrario, atopamos sempre un nexo de unión. O maior problema para nós é ese, partir a barreira que ten o cliente de saída, pero ese o ten fácil solución, pola nosa banda. Manel, continúas ti contándonos a experiencia. Bueno, pois, moi boas tardes. Eu durante moitos anos estaba pensando que dá gusto, agora explicarei por que, ver que por fin se profesionalizou o tema dos guións. Porque para min, que durante moitos anos lin esquelas na radio, en certo modo, as esquelas son unha desas cousas que as tes que tomar en serio, poste moi serio, pero ao final non podes, porque cando un venres te sentas diante do micrófono e lees 20 esquelas, ao final, quero dicir, é imposible, acaba sendo algo monótono, algo que o faz, perdes por completo a referencia de que estás lendo a morte de alguén que acaba de marchar, non? E para min, as esquelas, o viña pensando tamén cando viña camiñando hacia aquí, en realidade son como os cartéis que hai nas festas patronais, porque na esquela está todo, non? Está quen é o protagonista, está cando se vai enterrar, están os autobuses que o van a levar, están, quero dicir, toda esa parafernalia. Por eso digo que dá gusto que se profesionalice, porque era algo que había un pouco, todos sabían o que tiñan que facer, pero digamos que era costume, non era algo profesional en ese sentido. Hai moitísimas anécdotas con relación ás esquelas. Eu intentei averiguar cando se comenzaron a dar as esquelas na radio, pero a persoa coa que falei entrou a traballar na radio no 75 e xa levaban moitos anos. É dicir, as esquelas deberon de empezar a darse na radio alá polos anos 50 e os anos 60. Despois, na última etapa eu deixei a radio hai uns anos, e na última etapa que estaba en administración, non só lía as esquelas, senón que as pouca xente, porque xa era moi pouca xente que viña pola radio a poñer a esquela, porque normalmente se facía a través das funerarias, bueno, pois falabas con elas,
E aí é onde entraba o galego. Na maioría dos casos, se ofrecías como querían escribir a esquela, castelán en galego, a maioría escollían castelán. E algún sorprendíase, non? Mesmo cando lle preguntabas, e dicía, bueno, pois sí, pois faina en galego. Pero era unha sorpresa que lle ofreceras esa posibilidade, non? Entonces era moi curioso. Teño unha lembranza vaga de que hubo un momento no que se empezou a promocionar de algún xeito con algún tipo de desconto que as esquelas foran en galego na radio, porque non había. Cando eu empecé a ler esquelas na radio, todas eran en castelán, absolutamente todas. Despois hubo un punto, non lembro nin en que momento, porque foi moi paulatino, en que empezaron a aparecer esquelas en galego, pero siguen sendo moi poucas, incluso a día de hoxe. E iso é un pouco a miña experiencia con relación ao uso do galego e ás esquelas na radio. Ben, eu son Ana Fraga, aunque me puxeron Fabeiro, porque todo o mundo me coñece como Ana Fabeiro, teño unha empresa funeraria dende hai 8 anos e traballei nunha que era tamén familiar dende hai 24. A primeira vez que me chamaron para vir aos encontros non vexo que fose merecedora de vir a unha mesa como esta, porque non debía, moi ben, pois non debía de ser algo que chamase atención que unha empresa dunha vilas pequenas como a miña fixese as esquelas en galego. E a diferencia parece ser de moitas outras funerarias, o 95%, por poñer un número, das nosas esquelas están en galego. Eu estudei filoloxía galega, cando a miña parella puxo un negocio funerario, propúxenlle, ou el tamén, propuxémonos, que poderíamos dar a escoller en que idioma queren facer as esquelas. En unha vila como era naquele momento Foz, ou agora, pequena, o moi alto porcentamen de persoas falan en galego, non as novas xeracións, pero si as vellas todos, excepto un número reducido de persoas que veñen de fora, non? É dicir, si que vive xente que é de fora de Galiza, logo, que por motivos de traballo veu para ali, pero o resto da xente fala en galego. Fai 8 anos fomos a ampliar o negocio ata Lourenzá, e di tamén as esquelas eran en castelán casi todas, e dende que chegamos nosotros, pois igual, demos a opción, somente é dar a opción de en que queres as esquelas, ou o material que necesites, certificados de asistencia, ou simplemente a cinta das coroas, ramos, todo iso eu creo que é moi importante que poidamos dar opción, porque dando opción xa se ve dende outra forma, ou as lápidas, ou as placas, ou o que sexa. Non sei se isto eu creo que é máis do segundo parte que vamos falar, o que xa empecé a falar, pero eu vexo que o problema que temos agora mesmo co idioma é que evidentemente está perdendo falantes, pero que as empresas, sobre todo as familiares, teñen medo a dar unha opción en galego, porque parece que ao mellor lles vai parecer mal. E digo porque o vivín en carnes propias. Eu creo que isto a mellor deixalo para a segunda parte, non sei o que vos parece. E nada máis. Boa tarde, eu son Jorge Balado, veño como representación secretario da Federación Galega de Servizos Funerarios. A maiores tamén son xerente dunha empresa que se chama Serfuja, que ten dous lugares de ámbito de traballo. Un é no rural, que é Castro Riberas de Lea, e outro é na cidade de Lugo. Antes de nada, agradecer ao Consello da Cultura Galega pola súa invitación e por tratar este tema que eu creo que
nos tempos nos que estamos, ben importante é, salindo as estadísticas que saliron estes últimos días. Non? Falaba Ana un bon reflexo do que é da realidade. Non? O que pasa é que ela é a excepción que cumple a regra, porque se nos vamos a estadísticas e a datos, en Galicia morren 30.000 persoas ao ano, das cales o 2% das esquelas son as que son en galego. E o 0,1% das lápidas dos cemiterios son en galego. Quero dicir que ela extrapolaba totalmente ao contrario, falaba dun 90 e pico % en galego e o resto en castelán. Eu creo que existe unha total desconexión do idioma cos servizos funerarios. E eu creo que falamos, por qué? Bueno, eu creo que como de normalizar se trata o tema, creo que un dos primeiros problemas que aparece é normalizar a morte. Temos un problema co tema de normalizar a morte. Escapamos dela, non queremos afrontala. É un tema tabú. E como tal, cando chega o momento, vémolo como lonxe, como non cercano. Entón, eu creo que dai parte, como empresas funerarias, a nosa axuda a tratar de reverter esta parte, non? Sobre todo, como falaba antes Ana, con respecto ao tema das empresas familiares, non? Ao final, nós solemos prestar servicios ás familias que perden o seu ser querido, aos amigos que poden perder o seu ser querido, na cal, pois, bueno, eu creo que nunha gran maioría do que é do país, son empresas reducidas, nas cales nos acabamos coñecendo todos, coñeces a familia, o difunto, e eu creo que iso, se lle damos a volta, o cliente temos que ver como tal tamén, como alguén cercano, que está prestando unha axuda, ese consolo, ese momento tan difícil que está afrontando, e eu creo que a mellor forma é facelo no mesmo idioma na cal se relaciona no seu día a día. Eu vivo no meu traballo a cuestión de relacionaste con alguén que nese momento perdeu un ser querido, un amigo, estás acostumado a falar con ele en galego, chega un momento, quizá a contratación sexa en galego, pero chega un momento de facer a esquela e dice en castelán, aínda habéndolle ofrecido o que é o galego. Nós, por defecto, o que son as inscripcións das coroas, facémolas sempre en galego, a non ser, lóxicamente, que o cliente solicite que seña en castelán. Pero é moi curioso ver como che está dicindo que é o que quere en galego, tú estás escribindo en galego, e automáticamente, cando vas a pasar esa coroa á floristería e ve que o pedido é en firme, dice, non, en castellano. Quizá sexa un tema de darlle máis valor por costume ao ser en castellano, quizá sexa a costume porque sempre se fixo así, pero a realidade é que a loita no día a día para tratar de normalizar é complexa. A ver, todos os que falastes parece que se contradí un pouco, non? Tu falaches dunhas estatísticas dun 95%, non, un 95% vai en castelán. Pero tanto Ana como a ti falades como se polo vosso traballo, que hai unha moi boa relación coa clientela, pola proximidade e tal, e que a negociación faise en galego e que o resultado tamén moitas veces en galego, pero parece que non se corresponde coa realidade. Non chamame un pouco a atención todos os que estamos aquí, porque tamén Manel dicía que a hora de facer as necrolóxicas, que tamén tiraba para o galego e iso condicionaba. E Ana, e Rocío, perdón, igual, tamén, segundo lle falabas A nos de saída o que nos pasa é que arrincan en castelán e únicamente cando nos preguntamos se teñen algunha preferencia
indican tímidamente galego e lles contestas en galego, empeza o galego. Antes é moi complicado que iso pase no noso caso. Non sei por qué, pero pareceme terriblemente triste. Eu creo tamén que é dá a sensación de que esa diferencia entre... Vou explicar o que quero dicir con un exemplo. Eu nacín na aldea, pero con 6 meses vim para Santiago. Meu irmán ten 11 anos máis que a min. A meu irmán, que creceu 11 anos na aldea, meus pais sempre lle falaron en galego, a min sempre me falaron en castelán. Non me preguntedes por qué. Chegaron a Santiago E cambiaron. Por algún extraño motivo falábanme en castelán. Bueno, pois eso sigue sucedendo. Creo que sigue habendo un certo medo que, ademais, os medios de comunicación non fan tampouco por solucionalo. Non hai moito, escoitei unha nova sobre o Día das Letras Galegas contada en castelán. É absurdo, é completamente absurdo. E no caso dos servicios funerarios, eu creo que pasa eso, non? É dicir, o enterro, o servicio funcionario, a esquela, é algo que se toma moi en serio aquí en Galicia, non? Eu lembro que cando líamos as esquelas, se te equivocabas nun apelido, cando salías do estudio xa sabías que estaba o señor da funeraria, oye, que non é así, e tiñas que volver a dar toda a esquela, porque te confundiras nun apelido, non? E non te confundas no alcume. Claro, o alcume, tal, entonces, é tan serio, é un tema tan serio que incluso se mencionan aos falecidos, non? É dicir, su hermano Pepito, fallecido, su hermana Dolores, fallecida, é dicir, hasta ese punto. E síguese relacionando que as cousas serias teñen que ser en castelán. É dicir, seguimos con ese cliché. Hai outra cousa que a nos sucédenos en todas as cerimonias que facemos nas que hai alguén da familia, algún amigo, algún familiar que vai intervir. Cando esas intervencións son en galego e chegan a nós, sempre, no 100% dos casos, e se non é o 100%, é o 99,5% das veces, vai acompañada dunha pequena nota que di: non é galego normativo, pero é o galego que falo. Como excusándose polo galego que se utiliza, como se non é exactamente o galego que pon nos libros ou que pon nos dicionarios ou co que alguén fala na TVG, non é un galego válido. Igual tamén non sei se por aí pode haber algún tipo como de reprimir, de se non o vou falar ben, para que o vou falar. De todas formas, eu concordo moito co que acaba de dicir Manuel, con respecto ao tema da seriedade, non? De darlle moita seriedade, e cando algo se quere dar moita seriedade, falas en castelán, non? Pero eu creo que é un tema de normalizar. E nós mesmos que estamos aquí fixemos o mesmo, estamos facendo o mesmo. Na anterior mesa que houbo, falábase dun epitafio. Falábase en galego porque facía gracia. Sin embargo, para o resto que é serio, utilizamos o castelán. Quero dicir, nunha esquela, ás veces ves o nome dunha parroquia castelanizado. Certo? Sí. E dices, parroquias dali, Muxa, Muja, San Félix, San Fiz, cuestións que ves que para iso dáselle máis envergadura, dices en castelán, e sin embargo, para o outro que fai máis gracia, utilizamos o galego. E nós mesmos recorrimos a eso e entramos na non normalización, porque a nós mesmos nos chama a atención e preguntamos: oye, algún epitafio que che fixera moita gracia en galego? Pois, eu creo que nós estamos sendo cómplices desa mesma situación. Pero a mí unha forma de normalizar a lingua galega é non, é dicir, ver que cando o tema é serio tamén se pode ser en galego. Entón, eu, que digo eu, no noso caso, polo menos, é dicir, non se facía tampouco, cando empezamos nós, ningún en galego. A ver, ninguna. Sempre houve un tanto por cen de xente que fai a esquela en galego por principios, polo que sexa. Pero empezas dicindo en galego ou en castelán. E mira, ente raro. E despois dis, tú en que falas? En un gallego de toda a vida. E dixe, pois podíala facer en galego. Bueno, a mí é igual, faina no que tú queiras. É o que che digo. Sí. Pois eu o que quero é que a facer en galego, punto, acabouse. Non hai máis opción. É dicir, como dices tú, a lingua non marcada vai ser o galego. Para as cintas a lingua non marcada vai ser o galego. Para o que fagan comigo, a lingua non marcada vai ser o galego.
é a forma de normalizar. Agora, no meu caso, está normalizado. Entón, a xente que a quere en castelán é o que di. Non, é que yo la quero en castellano. Pois la hacemos en castellano, porque somos bilingües, evidentemente. Pero é unha forma de darlle a eles, como dices ti, unha categoría tamén ao noso idioma. De dicir, eu entendo que hai, o que dicía, empresas pequenas que son reacias porque teñen medo, pero non por outra cousa. Perdoa, discúlpame, Mónica, pero que antes xa comentache, chamoume moitísimo a atención a puntualización que fixeche de hai empresas, a que ves de facer agora, que non ofrecen as dúas linguas por se alguén lle parece mal. Non que se lle pareza mal porque ser as dúas linguas. A mí pareceríame mal que non ofreceran unha... Pero eles ven que sempre foi así. E tú calquer cambio que faigas nunha empresa funeraria, que somos serios, rígidos, secos, etc. É dicir, tens que ser así, cuadriculado, todo o horario que falamos vindo para aquí. O horario ten que ser exacto, todo ten que ser moi exacto. Non se pode equivocar nun apelido. Entón, como vou dicirlles eu que as teñen que facer en galego? Tampouco sei moi ben, que dices tú, non sei moi ben, é que vou meterme moita pata se a escribo en galego. Eu tuve moita xente de funerarias que me chamou, é que creo que tú faz escalas en galego, podesme pasar unha? Si, home, claro, que che pode pasar unha. E tamén, dentro disso, hai outro apartado que son cousas que tampouco pode ser moi rígido, no que falabas ti tamén de que se era galego normativo ou non. Eu, na miña esquela, non hai curmáns, hai primos. Hai primos porque se poño primos, todo o mundo na villa chama a atención e quere en galego. Se poño curmáns, houve algún que sí que protestou. Pois hai primos, e non pasa nada, que haxa primos. Ou que haxa duelo e non dó. Porque a xente non entende. E a esquela, o principal é comunicar unha cousa. Correcto. Entón, hai duelo? Pois hai duelo. Ou non se recibe duelo? Pois non se recibe duelo. Eses pequenos axudas fan que eles o vexan xa moito máis normalizado. Pero eu creo que a normalización empeza por nós. Por as nosas empresas que, primeiro, darlles a elixir. Eu digoche que o 80% das empresas non dan a elixir se queren a escala en galego ou en castelán. Por norma, poñen en castelán. Sí, eu lembro o principio de ler esquelas en galego, que efectivamente sucedía eso, que lías unha esquela que mellor che mandaban a funeraria en galego, era moi normativa, e a xente quedaba como, incluso os propios compañeiros da radio, cando escoitaban, non decían, pero é raro, non? E que as esquelas, ademais, teñen unha... Pasa un pouco como cas meigas, non? Que se lle ten así un respeto que vai máis alá de outras cousas. Na radio sempre, os sucesivos directores que foron chegando á radio, polo menos cando eu traballaba ali, querían eliminar as esquelas. Con a radio moderna non pode dar esquelas. Eso sucedía ata que vían a facturación. A partir de aí, bueno, pois haberá que dalas. Haberá que dalas, porque moitas veces era o que sostiña algún mes a tal. Pero hai ese por enriba do tema do galego está, ademais, o de que son esquelas, non? De que parece que é algo extraño. En realidad, o que acabas de dicir ti, que me parece fantástico, que é unha comunicación. É dicir, é un medio de comunicación, tanto sexe un xornal como sexe unha radio, que ten que facer é comunicar. E ese é un servicio público. Porque aquí en Galicia, evidentemente, cando morre alguén, hubo unha época, hoxe xa non tanto, pero hubo unha época que ali na radio o decíamos medio en broma, pero era certo. Había casas donde só se encendía a radio a 1:30. Única e exclusivamente. O resto do día estaba apagada. Pero a 1:30 había que encender a radio, non vai a ser que morrer alguén. Eu quería volver outra vez que vos poñedes o exemplo como de boas prácticas de empresas que non son moi grandes, no teu caso non é moi grande, pero si arriscas e a túa oferta de primeiras é en galego e dá bo resultado. Só hai que ver que a porcentaxe altísima que hai na túa zona onde vos movedes, onde traballades vos, de emprego
emprego do galego. Tú, Jorge, estás en relación con moitas empresas por ser da Federación. Tamén falaches dunhas boas prácticas como Ana, pero que non acaban de verse refletidas na realidade. Entón, como ves o sector, os compañeiros, compañeiras das outras empresas, como é habitual que se faga unha oferta positiva en galego, é habitual que haxa que a negociación sexa en galego, pero despois a hora de escribir por parte da empresa, sen ninguén di nada, xa se faga por defecto en castelán, como... A ver, eu creo que como seres humanos tendemos a ser vagos. Entonces, ao ser vagos, lóxicamente, o primeiro que facemos é o que nos causa menos traballo. E o menos traballo, lóxicamente, é comunicar nun solo idioma. Cal é o máis habitual? O castelán. Entonces, se non se forza, como é o caso de Ana, para que seña en galego, o máis normal é que maioritariamente se oferte todo en castelán. Entón, de aí parte o noso erro que como comunicadores e como agentes sociais que somos, de nós depende que esa oferta que recibe as familias, os clientes, a hora do idioma, xa estamos nosotros condicionando. Entón, por parte do sector, o que hai que facer obligatoriamente é ter os mesmos medios para un idioma que para o outro. Se partimos de que, lóxicamente, a empresa, o único que ofrece o castelán, cada vez estamos afondando máis no que é no problema. Outra cousa diferente é que tú, dias a posibilidade de galego, castelán, é que normalmente, por costume e porque sempre se fixo así, se faga en castelán. Eu creo que un dos exemplos máis claros onde se pode ver eso é no que é nas lápidas ou nas placas que aparecen nos cemitarios. Cando tú vas a colocar ou a pedir unha, a facer unha, nós por defecto, pero falo como empresa privada nosa, non? Nós facémolas por defecto en galego, a non ser que o cliente diga que a quere en castelán. Pero, moitas veces faise en función do que xa había anteriormente nesa sepultura. Entonces, se hai unha lápida, dicen que era unha lápida igual que a que está arriba ou que está abaixo, que era de seu pai, de súa mai, de seu irmão, ou que era unha placa igual que aquela, nese material, en aluminio, en inoxidable, no que seña, non? Claro, pero aí aparecemos o problema de, como estaba en castelán, igual en castelán. Entonces, se non rompemos esa parte, se está algo claro é que todos vamos a morrer, e non hai algo máis eterno que a morte. E se, claro, vamos ao cemiterio e cada vez que fallece alguén sigue sendo mayoritario, non se rompe esa estadística, está claro que nunca venceremos. Entón, de alguna forma hai que forzar, como fai Ana, de darlle máis valor e darlle esa credibilidade que ten o galego frente ao castelán para tratar de revertir a situación, senón nunca seguiremos do paso e sempre estaremos nesta situación e cada vez peor como dan as estadísticas. Que precisarían para evitar, que se precisaría dentro do sector para evitar esas eivas, eses problemas a hora de elaborar os textos, porque non fago galego porque me dá máis traballo. Entón, que demandaría ou que sería interesante, que recursos se poderían ser interesantes para o sector para facilitar o... Dixo Manuel, non é importante ou non queremos despreciar as esquelas hasta que vemos a parte económica. Nos, como empresas, é exactamente o mesmo. Pode ser que por vagueza, deixadez, o fagamos en castelán, pero, lóxicamente, se vai ter unha repercusión económica, vamos a esforzarnos para facer da outra parte. Que é o que hai que facer? Baixo o meu punto de vista é normalizar a morte. Iso para empezar. Porque se a vemos como algo escuro, como algo que non vai a estar aí, como algo que non queremos falar del, e con esa seriedade que lle queremos impoñer cada vez que falamos en castelán, non conseguimos nada, non? Eu podo falar de actos que fixemos nosotros ou que facemos no noso día a día, non? Como empresa. En algún momento fixose un concurso infantil sobre a morte, na cal os nenos debían de contar que era para eles a morte, como entendían, en relatos en galego.
Entonces, bueno, entendemos que é unha forma de apoiar. Fixemos pois un boceto, non, unhas prácticas, un reglamento do tema do suicidio, un tema que está totalmente oculto, que estigmatizado, que ninguén que le fará del, porque é como se fora contagioso, non? Fixámoslo en galego. A acollida que tuvo foi moi importante. E eu creo que estas son pequenas cousas que, como decía, o que hai que tratar de normalizar a morte. Somos parte da sociedade, e como digo eu, se estamos vivos é porque imos a morrer, e se morremos é porque estábamos vivos. E non hai nada máis seguro que isto. Entón, o que temos que intentar facer é normalizar esa parte para que despois podamos entendelo no noso idioma. Eu creo que é moi triste, a mí parece moi triste, que unha persoa que conoces, que toda a súa vida falou en galego, que a máis tiña dificultades para expresarse en outro idioma, chega o momento da súa morte e todo o que lle fan é en castelán. A mí pareceme tristísimo. Pero claro, está así, se todos non poñemos de nosa parte e non tratamos de normalizalo, pois seguiremos como estamos, evolucionaremos. Eu a iso, se me permitides, xa sei que se falou desto noutra mesa, pero que acabas de dicir que non podo estar máis de acordo contigo, sumaríalle tamén o respetar as crenzas do difunto. Que hai moita xente que non quería ver un crucifijo diante e rematante nunha misa funeral. Eu sumaríalle aí as dúas cousas. Sí, sí. Eu que creo que, ademais, levades 26 encontros de normalización e sigue habendo debate sobre a normalización. É dicir, en 26 anos non se conseguiu normalizar o uso de galego en moitísimas cousas. E a parte funeraria é unha delas, nas que non se acaba de conseguir normalizar, que sexa algo normal falar en galego. Sigue habendo unha balanza que pesa máis o castelán para moitas cousas, sin que ninguén sepa por qué. No mellor faz unha enquisa ou empezas a preguntarlle a xente e ninguén sabe por que lle dá ese certo valor o castelán por enriba do galego, pero sucede. Non se sabe, pero sucede. Entón, hai que normalizar absolutamente todo, e as esquelas, como todo o que envolve os servicios funerarios, ten que ser así tamén, claro. Pero é que o concepto de normalización nas persoas de máis de 60 anos ou 60 e pico, de normalización lingüística non entenden. É dicir, eles non fan as esquelas en castelán porque lles guste máis o castelán, nin a fan en galego porque ven que é no que falan, ou eu creo que non teñen conciencia nin de que facendo en galego é o mesmo, nin que se non van á igrexa, que a mí pareceme moi acertado eso, que un funeral ten que ser, a esquela ten que ir en galego, os nomes das coronas teñen que ir en galego, aí ten que haber un cura, tens que ir á igrexa e depois ir para o cementerio, e iso funciona así. Entón, no momento que, isto falármoslo tamén na comida, no momento en que cambias un orde, aí pasou algo, pero no momento en que non o cambia un só, senón que o cambian varios, pois non está tan mal, é dicir, non é cuestión de que o vexamos de forma lingüística, vémolo os que temos interese lingüístico, senón que hai que ofrecerlles outras alternativas que son igual de boas que ti tes ou que é normal para eles. E non, eso eu creo que moito dese peso témolo os funerarios, moito. Moi interesante iso que dis, de que en canto se cambia algo, porque estaba vindo a cabeza agora xa está máis normalizado tamén, pero soaba moi raro ao principio cando nunha esquela viña la familia nos recibe. Por exemplo. Era algo extrañísimo, que pasará aí para que a familia nos reciba. Ou se ruega non manden flores, que era outra cousa rarísima, pero como non tal. É certo que dis que... Ou ir para os tanatorios, é dicir, no primeiro de todo, cando se iba para os tanatorios, é que non o queren na casa. Oístelo 9.000 veces, non o queren na casa. Hoxe é raro, non sei na túa zona, pero na miña, 99,9. É dicir, hoxe neste último ano estuve nunha casa, pero o resto
igual que de normal é o tanatorio, o uso do tanatorio agora, o uso de non se reciben flores ou non se recibe rodualo, é o mismo a escala en galego, pero iso eu creo que é traballo noso, dos funerarios. Daí o que digo eu de normalizar, porque se vedes é normalizar a morte. Falades antes de... Pasa moitas veces, eu non sei se a vos os pasa ali, pero sobre o tema da morte nadie quere falar. Está nunha conversación nunha comida, cando alguén se entera pois, a que te dedicas, todo o mundo se bota atrás ou fai unha pausa e nadie quere saber nada. Sí que é certo, sí. Ou fan preguntas impertinentes tamén. Na comida de hoxe non pasou eso, No, precisamente. E non falábamos da cuestión lingüística. Pero a non ser que toque dos sectores, todo o mundo se bota atrás e hai un silencio durante uns minutos. Dali un pouco, se hai varias xente, o primeiro que é alguén o máis atrevido faiche unha pequena pregunta introducindo sobre o tema. O seguinte paso é profundizar un pouco máis. E ao final todo o mundo quere saber de todo. Entón o que hai que facer é, pois eso, normalizalo. Pasa moitísimas veces cos enteros que falades do religiosos e civiles. Todo o mundo ten interiorizado de que para enterrar a unha persoa fai falta un cura. É que se non hai cura é que temos que falar co cura. Que non, que o cura non enterra a ninguén. O cura o que fai é un acto, é que autoriza o enterro é o registro civil ou o xulgado. O cura, neste caso, é o encargado do cementerio se o cementerio é parroquial. Pero existe un gran descoñecemento. Por qué? Porque tratamos de non ter información deso porque queremos botalo atrás para que non nos salpique ni nos contagie. Ademais, vivimos nunha contradición constante, porque é certo todo iso que diz, que ninguén quere saber nada, pero o peso de todo o que ten que ver coas esquelas, cos funerais en Galicia, non ten nada que ver con outras comunidades. É dicir, o tema das esquelas na radio é algo, non sei, non estudiei tan a fondo, pero é bastante exclusivo de aquí de Galicia, non? En Ourense especialmente, ou aquí en Radio Galicia, era onde máis esquelas se lían de todos lados. Fora de aquí, cando chegabas a Madrid e dicías que, non, pois eu leo esquelas, quedaban mirando, non? Mesmo na propia radio, a min pasoume con Pablo Motos, que hoxe fai o Hormiguero, antes facía un programa de mañán na radio. En unha destas visitas que faz a emisora en Madrid, estaban a xente que colaboraba con ele e tal, cando lles dixen que lía esquelas na radio, es que, Pablo, mira, joder, que tema, podíamos hacer algo con esto e tal. É dicir, chamáballe moitísimo a atención. E, sin embargo, é o que diste, que non queremos saber nada. É dicir, está aí presente e non queremos saber nada. E antes estaba pensando tamén que é moi curioso esa reserva a hora de usar o galego, cando despois, agora xa nos tanatorios, pero antes nas casas, ti chegas ao tanatorio e ti chegas ás casas, todo o mundo está falando en galego. Quero dicir, ali falas en galego. Pero, sin embargo, o que quede en papel, que quede en castelán. É que o rito funerario non é igual en Galicia que no resto de España. En xeral, nin a cultura que temos sobre a morte, nin a forma, nin as empresas. É dicir, cando vamos por aí adiante, supoño que che pasaría, que chame xa a atención, eu teño unha funeraria en Foz, e cantos habitantes ten? 10.000, e cantas funerarias hai? 2. Como que 2? Sí, 2. O do lado ten outra, o do lado ten outra, é dicir, son pequenas empresas todas moi familiares. Fora de algún, nas grandes cidades, que sí que hai empresas grandes, as outras son empresas máis pequenas. Por aí adiante xa non é así. Son grandes empresas que nin teñen o trato familiar, como dicía Jorge, dicir, a min pasoume varios casos de xente que ven da cidade ali e que dan flaseado, que dice que isto é como se fora xa da casa. Tú implicaste con eles, é un trato moi diferente. O mismo coas esquelas, ou o mismo con ir dar o pésame. Evidentemente, aquí, se non vai dar o pésame toda a parroquia, non queda ben.
En cambio, nas cidades van os teus amigos máis íntimos ou o que sexa. Entón, todo relacionado coa funeraria, como dice Jorge, é algo diferente. É algo diferente que non ten... ou non, mío, temos máis normalizados os galegos a morte que incluso que eles, pero se tú na túa casa falas en galego, o normal e normalizado sería que todo fose en galego. E vedes que houve un aumento dun tempo esta parte da presenza do galego no sector, tanto nas cerimonias como Nas nas cerimonias, necrolóxicas, esquelas, lápidas, etc. Nos nas cerimonias, sí. Seguimos notando esta pequena barreira da que falaba ao principio, pero sí que ao principio igual tiñamos un 70-30 castelán-galego e agora xa están 50-50. Vou a falar da experiencia propia. Serfuja leva funcionando máis de 75 anos. Incrementouse o uso do galego no servicio funerario? Sí. Se eu collo os apuntes que tiña meu avó, as esquelas que ten meu avó, pois que quedaron todas en libretas, non hai ninguna en galego. Hoxe en día, algunha hai. Son maioritarias? Non. Pero se miramos estadísticas, seguimos estando nun 2% de publicacións de esquelas na prensa en galego. Entón, queda moito recorrido ainda para chegar a ese, bueno, xa non digo máis, pero 50% para que seña Pero se igual, se viu non? un cambio en algún momento determinado de, anda, pois agora parece que a cousa, porque houve algunha campaña, hai uns anos, que se fixo por parte da Asociación de Funcionarios de Lingua Galega, incluso se fixeron actos en algunhas cidades, en algún cemiterio, colocáronse placas, dicir, se iso pudo motivar a que outras, bueno, que as persoas se animasen a facelo en galego. O que está claro é que o que sí que anima é a relación co caso de Ana. Non podo falar porque o meu foi, vamos, o meu é a pola aí que vai sumando para arriba. Que hai unha diferenza moi grande respecto do país. Sí, pero bueno, sí que é dicir, agora hai moita xente que cho pide xa directamente, xa non, é dicir, no meu caso, pero eu mismo é que está normalizado, entón é unha cousa diferente. Normalizado. Hai algún momento na historia que se vexa que se incrementou? Eu non a coñezo como para poder dicir, a partir desta data incrementouse o porcentaxe do uso do galego nos servicios funerarios. Eu descoñezco, non teño datos como para poder decilo, nin pola miña experiencia tampouco vexo en algún momento que fose o detonante para que existise máis galego. Si é certo, claro, canto máis vas normalizando o caso de Ana, as futuras casos que aparecen, pois eso, se a esquela que se fixo antes está en galego, pois agora tamén dices, no, en galego. E se a lápida está en galego, dices, no, igual, claro, está en galego. Entón, xa non son dúas, xa non é que son dúas. Entón, está sementando para que eso sexa en prol do que é do idioma. E é motivo de debate nas vosas xuntanzas? Nas xuntanzas, como secretario da Federación, cando hai xuntanzas entre as empresas, dos distintos servizos funerarios, si é motivo de debate, porque os vosos casos son uns casos exemplo para o resto do país, non? Pero non é a realidade, porque non o vemos, abrimos o xornal ou vamos aos cemiterios, non é o habitual e o masivo. Eu creo que o idioma sempre é motivo de debate. Dá igual a nivel individual que a nivel de empresa. Lóxicamente, as empresas están dirixidas por persoas a nivel individual e iso acaba calando no que é na empresa a hora de levala e é a hora de transmitir. Cando xurden estas cuestións, o debate si existe. Pretendemos ou tratamos de que o que poidan facer todas as empresas é que seña equitativo a hora de poder ofrecer un servicio que tanto se poida facer en galego como en castelán. Lóxicamente, eu tamén son dos que digo que se se pretende impoñer, igual facemos a causa contraria, que como se impón vamos a buscar o que é o prohibido, o que non se quere que é o efecto contrario.
Entón, eu creo que o que se, bueno, desde un principio, ou mesmo normalizalo para tratar, bueno, pues de ver que non hai ningún afán impositivo e que a mesma honra ten o difunto si se enterra en castelán que se enterra en galego. Pero seguramente, e algún de vos vos pasaría, de exemplos ou vivenzas propias ou exemplos achegados de xente que chega un momento, ten un morto na familia, que quere as súas necrolóxicas en galego, pide e xa si a fas ti, claro, como os vosos casos son tan exemplares, Eu por poñer exemplos, porque sexa máis ou menos normativo, máis ou menos correcto. Que un traballo a maiores, que habitualmente nos facémolo en castelano, Pero non facemos en realmente é o galego. mesmo traballo. Non? Bueno, O sea, non o estás a tu a cuestión cargo. é podértelo organizado para poder ofrecer as dúas. Sí. Claro. Entón, se tú estás organizado para poder facer as dúas, o traballo é o mesmo. Claro, por iso digo que non Outra ten por cousa é que que ser non esteña máis programado traballo. dentro da empresa. Pero si vos podo poñer exemplos de estar para coller unha esquela e haber, pois, por exemplo, unha persoa de 60 anos e a filla desa persoa de 60 anos que ten 20, 30 ou 40 e preguntar, esquela galego ou castelán? E a filla decir, en galego? E dicir a mãe, en galego? Sí, que pasa? Bueno, pues nada. No que tú queires. Exactamente, non pasa nada. No que tú queires. Eso sí pasa, claro. Pero por qué? Porque quizá esa persoa máis nova, bueno, pois, dalle o mesmo valor ou incluso máis, porque é o idioma do que está falando. Estamos falando, é que é moi contradictorio, non? Tú estás con a familia, estás falando en galego, e de repente, cando chega a hora, digamos, da verdad, ao castelán, dices, pero se hasta ahora estábamos en galego, e este cambio ahora que se produce, pois é que sempre se fixo así. E que esa contradición prodúcese en todos os ámbitos. Quero dicir que a miña experiencia de xornalista en todos estes anos é que en todos os aspectos, cando se introduce o galego, non hai ningún problema. Quero dicir, cando se introduce a forza e se fai algo en galego ou se comeza a facer algo en galego, normalmente, salvo o primeiro día, despois, a xente o asume con total naturalidade. Pero, sin embargo, seguimos debatindo sobre galego, seguimos dándole voltas, non? Quero dicir, e se siguen facendo, sobre todo nas radios máis generalistas e nas televisións, síguense facendo programas en castelán, cando cada vez que se introduce o galego non hai ningún problema. É dicir, se toda a programación de algunhas emisoras se fixera en galego non habería ningún problema. É dicir, hai moitos anos, os 40 principais, en Cataluña, facíanse en catalán. A Radio Fórmula, a presentación dos discos, facíase en catalán, que o tiñan perfectamente interiorizado. Aquí eso, nunca se chegou a plantexar, non? Entonces, o máis contradictorio é algo que eu non acabo de saber por que sucede, ten que ver non sei, se coa idiosincrasia do galego, de como somos, é eso, que cando introduces algo en galego, xa se son esquela tal, despois de ese primeiro, en galego, xa todo vai como a seda e asúmese perfectamente, pero, sin embargo, despois non acaba eso de calar e de quedar aí, non? Xa digo, en todas as áreas que podamos pensar, Hai un factor do que non falamos que tamén influye moito nisto, ou por menos a mí me parece, que é do tema que houve pola mañá, que é o factor religioso ou civil, sexa na ceremonia que sexa, se tamén en galego. Íamos preguntar se este problema de en galego en castelán ou a opción xurde cando é unha figura religiosa a que está diante do tal, porque afortunadamente no meu caso foi todo do mesmo, foi todo xunto. Tanto os servicios religiosos de uns sitios como doutros son en galego. É dicir, sigue sendo en galego, son en galego, e eu creo que yo ten que dicir a familia se o queren castelán. E como a figura que a fai ten certa autoridade, non hai problema. Equivócome? Claro que non vai... Vale, pois igual o problema é a figura. Que di a misa en castellano. Correcto. O sea, que igual o problema é a figura.
E non en sí o idioma. Eu digo que iso axuda. É dicir, todo o que rememos xuntos sempre vai axudar. Entón, se ti empezas por os esquelas, sigues co certificado, e despois o cura ben, e xa di o que é o rosario, que é a primeira toma de contacto en galego, e depois a salida en galego, despois todo en galego, é normal. Claro, pero eu quero dicir, se neste caso unha misa que estás falando ti é toda en galego, en ningún momento se lle plantexou a ninguén, mesmo o defunto non falou galego na súa vida, a que non vai haber ningún problema. Si o hai, con ele eu tampouco sei. Bueno, Non se lle vai ir pero queixar sí que ninguén. axuda, sí que axuda. Hai que Non pensar sei por que qué, dame. mayoritariamente as ceremonias son en castelán. Claro, claro. Son minoritarios os actos en Ahí está. galego. ¿No? E con respecto ao que comentabas ti, hai alguén que lle diga ao cura que o faga en castelán? Sí, hai as veces na que se lle impoñen e diga en castelán. Normalmente suele Pero vir porque lle vinculado pide a familia, á non sí. porque o cura sexa quen propoña. No, Pregunto. se o cura ten por costume facela en galego, Non se vai plantexar facelo dun xeito distinto. no, sí. Se o cura ten por costume facela en galego, igual ese filigrés sabe que a vai facer en galego, Sí. e anticipase e dicelle a misa en castelán. Pero normalmente cando suele pasar eso suele ser porque contan con xente que ven de fora e por non sentir como menosprecio a esa xente que ven de fora ou non ser menos que esa xente que ven de fora, piden que señan castelán. Claro, desto tamén falamos antes, pero o menosprezo neste caso é para a xente que ven de fora, no caso de que sexa, pois non sei, 5 familiares que veñen da meseta, cun defunto que sempre falou galego, que é mellor? Faltarlle o respeto á persoa pola que estás ali? Ou que haxa 5 persoas que van entender o 80% do que estás a dicir? Porque sexemos realistas, o galego non é euskera. Se queres, entendes. Sí, sí. Pero O sea, desto podemos estar falando o morto 20 horas. xa non vai a dicir nada máis. Pero a quen lle faltas máis o respeto? Ti estás ali... Sí, sí, totalmente de acordo. Creo que niso estamos de acordo. En tempos parece que había unhas axudas para poder facer pois, tanto as necrolóxicas como a lápida en galego. Vos credes que unhas axudas de algún tipo, unha subvención, iso podería facer que a xente se animase máis a... Ocórreseme iso como unha boa campaña de concienciación, pois igual que estamos facendo estes encontros, que logo isto saia fora deste edificio e que chegue á sociedade e que a xente pois, entenda que romper unha rutina que até agora se fai en castelán, pois, porque sempre se fixo así, pero non ten por que ser e pode ser en galego e perfecto. Que se pode facer, que se vos ocorre, pois cada un desde os vosos traballos, o sector que representades, que se vos ocorre que se podería facer para que aumentase o número de as porcentaxes das que falamos. É que eu non creo que estean nas empresas, eu penso que están na escola e nas casas. O carto é o carto. Alguén vai mirar por eso. Eso Sí, evidentemente. o carto Pero é o unha carto, boa pero campaña, eu creo que é mellor ainda. Eu creo que todo o que seña remar a favor vai ser beneficioso. Agora, tanto remunerar por poñer unha esquela en galego, unha lápida en galego, ou unha campaña vai ser a solución? Non. Eu creo que son moitas cousas que teñen que remar na mesma dirección para tratar pues, de que se poida favorecer e potenciar o uso do galego. Non? Creo que non é unha cousa sola. Entón, cal é a solución? Bueno, eu creo que non debe ser moi doado porque senón estaría Estamos aquí. Eu falo do que sei, que pouquiño, de medios de comunicación. Eu creo que teñen unha importancia fundamental, non? Os medios de comunicación teñen que concienciarse, pero son os primeiros que non o fan. Quer decir, eu tive un xornal en papel, agora o teño en digital, nunca tive un problema por facelo en galego. Fixen durante máis de 15 anos un programa de 2 horas en galego sobre a comarca de Santiago e o facíamos todo en galego, nunca houve ningún solo problema por facelo en galego.
Do mesmo xeito podese facer toda a programación, todo o xornal podería estar, pero cal é o problema de galego? O problema de galego é que ti falas en galego na escola ou aprenden galego na escola, pero que despois antes eran xa as televisións generalistas, Antena 3, Telecinco, La Sexta, 4, Televisión Española, agora Netflix, Amazon Prime, está todo en castelán, absolutamente todo. Quero dicir, é unha loita completamente desigual, non? Xa non digamos, bueno, por sorte, o mundo editorial, que tamén ten unha loita terrible, pero faise moi boas cousas en galego, entonces eso tira un pouco, pero a loita é terrible, non? Entonces eu creo que ten que empezar por aí, é dicir, desde o goberno autonómico, está ben que se den axudas para o galego, pero hai que vixiar que se cumpran. É dicir, que realmente cheguen ao que teñen que chegar e que realmente escoitemos galego en aqueles sitios aos que vamos, en donde estamos escoitando todos os días, non? Entonces, ten que ser así. É dicir, é absurdo que unha emisora local aquí fale en castelán. Ten sentido que a nivel nacional si o faga, lóxicamente. Pero a nivel local, completamente absurdo. Pero se fala en galego, todo o mundo vai entender. E como dicía Rocío, vale, pois pode ver que alguén que chegara antes donte, pois se perda o 70%, pero vai levar un mes. O mes xa se enterou de todo. Eu creo que eso, para min, eso é fundamental. Xa non digo nada se nos metemos en falar de supermercados. É dicir, donde está a xente todos os puñeteros días. Non? Eu creo que aí hai que falar en galego, é dicir, que ti chegues a algún supermercado que presume deso e que che falen en galego, e que os nomes estén todos en galego, absolutamente todo en galego. Eu creo que parte de aí, é dicir, tamén nós temos que reclamar, é dicir, como se queremos que o galego teña esa importancia, temos que tirar deso, pero é evidente que temos que ter un espacio donde o galego teña esa importancia, e ese espacio depende das empresas, dos medios de comunicación, as sinais de tráfico, os cartéis dos hospitais, absolutamente todo. Por iso penso que unha campaña sería moi boa cousa. De feito, eu creo que isto, unha pedriña máis, foi, por exemplo, o da misa en galego da Televisión de Galicia. É dicir, era impensable, cando empezou a fazer a misa en galego, era impensable. Daquela ninguén facía a misa en galego. Como dicían pola mañá, a mellor en latín o mío ainda había algún, pero en galego era impensable. E iso sí que serviu para que a xente vira, pois tamén vale para a misa. É dicir, é todo unha normalización. Entón, sí que os medios de comunicación creo que teñen moito que ver con isto. Sí, eu unha anécdota nada máis. Eu, alá polos 74 ou 75, estive en Londres, de vacacións un mes na casa do meu irmán, e na BBC había un espacio de 1 hora de duración que se facía en gaélico, porque entendían, quero dicir, para toda Gran Bretaña, para todo o Reino Unido, entendían que o gaélico tiña que ter un espacio na televisión pública. É impensable que a Radio Televisión Española lle dedique 1 hora a un programa feito en galego, en vasco, en catalán, Pero non? penso que todos deberíamos falar todas as linguas oficiais do país. Eu, personalmente. Igual que se fai na Suiza, por que non se pode facer aquí?